Ola, vou facer a miña cadea de lectura co libro Historias de tres pajaritos. Queredes saber por que estes tres paxariños, Pío, Pía e Pi, se encontran nunha xaula? Pedireilles que volo conten eles mesmos. Comezamos coa historia de Pío. Cos meus amigos sempre íamos xogar nunha gran árbore dunha bonita plaza dunha gran cidade. Os días pasaban felices na frondosa sombra, pero unha mañá de outono ocorreu o accidente. Un paxaro distraído pousouse sobre unha rama seca. Cras! A rama rompeu e caeu encima de min, arrastrando-me ata o chan e feríndome nunha á. Pobre de min, que dor sentín! Durante un gran tempo non puiden voar. E mentres miraba ao meu redor para buscar axuda, pasou Carlitos e recolleume. Pobre paxariño, dixo, ven comigo, curareite e poñeraste ben. E agora estou aquí, nesta xaula, xa recuperado, pero sin poder voar como antes, na miña gran árbore. Agora imos a saber cal é a historia de Pía. Un día quixen ir buscar millo turco e puxenme en marcha sen pensar na larga viaxe. Despois de tanto voar e tan cansada como estaba, leveime por diante unha rede, pum, e quedei atrapada nela. Que será de min? Pensei, e logo dorminme. Despertei ao día seguinte, nunha xaula minúscula, xunto a outros moitos paxariños de diferentes especies. Estábamos no mercado de paxaros. Que será de min? Pensei, e logo dorminme. Ao despertar, vin a un home cunha gran barba negra. Miroume, chorou. Que será de min? Pensei, e logo dorminme. O ruído do tren despertoume. Estaba de viaxe e colgado na miña xaula había un cartel para Carlitos. Aquel home era o tío de Carlitos e enviábame como regalo polo seu aniversario. Que será de min? Pensei, e logo dorminme para despertar nesta xaula con todos vós. E por último, imos a descubrir a historia de Pi. Esta é a miña historia, e eu non teño ningunha historia para contarvos porque nacín nunha xaula. E colorín colorado, este conto xa foi contado. E vou a nominar para continuar ca cadea de lectura a Bruno de 5 aniños e a Carla de 3. Un bico!